Os osos e o esqueleto. Calcio, fósforo, minerais, un pouco de cola para xuntalo todo. E aquí témolo o esqueleto, unha arquitectura sutil formada por máis de 200 osos. Está feita para soster e protexer o corpo humano e as súas partes máis vulnerables. O cerebro, a medula espiñal, os pulmóns, o corazón. É unha armazón lixeira, pesa arredor do 20% do peso do corpo. Unha construción metálica concibida para o mesmo uso pesaría 4 ou 5 veces máis. E daquela... Pero esta é a catedral, o traballo feito. Ao principio, había moita cartilaxe. Moitas células cartilaxinosas. E no corazón, nunha destas células, no posto de mando, Pero... Ai, vale, volvín soñar outra vez cun ataque deses condenados a osteoblastos. Ai. Ei, mira. Aí están os amigos. Meus nenos, creo que vai haber deporte dentro de pouco. Paréceme que as células da cartilaxe están moi brandas para facer un esqueleto bo. E os fosfatos, os minerais e o calcio veñen para consolidalas coa axuda da vitamina desas células que son os osteoblastos, o exército encargado de realizar o traballo, xa veredes. Ai, será posible? Volvín soñar cun ataque deses osteoblastos. Oh! Alerta! Alerta! Que nos atacan! Que nos atacan! Alerta! Movilización xeral! Temos que deter eses traidores á nosa causa, os osteoblastos. Senón, o noso territorio transformarase en oso. En oso duro e feo, emparedados, estratificados. Teremos que desaparecer ou fusionarnos, é iso que queredes? Non, negámonos. Quero loitar no combate ata que caia a última. Pois alas, nese caso, todos ao combate, adiante. para reforzalos, os osteoblastos saen á conquista de tecido cartilaxinoso. Un traballo que se completa coa achega de fósforo e calcio. Ei! A verdade é que son moi fortes, van gañar. Son fermosos, van gañar. Son útiles, teñen que gañar para fortalecer o esqueleto. Diga,
Dígame, mestre, ese oso agora non é resistente de todo? Xa pasaron varios anos desde a nosa última visita e, como en todo, o traballo non parou nunca. Os materiais dos osos foronse reforzando. Aínda queda por facer, pero o esqueleto é novo e flexible, así que non hai riscos grandes. Vamos. Ai, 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 ai. Estes esqueletos novos pódense permitir de todo, por iso mesmo os nenos son auténticos acróbatas. Mais adiante a cousa cambia, xa veredes. Que é o que pasa? Que están facendo? Quen son eses? Vistes iso? Estános comendo. Isto non pode ser. Sí, mirade, atacan o oso. Non fai falta alterarse desa maneira. Son os osteoclastos, uns tipos valentes. Están aí para asegurarse da eliminación sistemática do que crece demasiado e podería volverse nocivo para mantelo o equilibrio. Facer de policía, se o preferides. De feito, eses e outros son complementarios, vedes? Estes daqui construen, e outros rillan o superfluo para que o esqueleto poida crecer dentro dos límites razoables. Sen eles, os osos invadirían o todo. Mirade, protexen os espazos que necesitamos para circular, para transportar o aire, os alimentos, as ordes. Veña, veña, apurade. Pero que faz, oh? Non che funciona a cabeza? Ai, eu teño outras ordes. Eu non acabei aínda o meu traballo. E a min que non moiches, teño outras ordes. E pensas que vou deixar que me pases por riba? E grazas a este combate, o oso segue sendo un tecido vivo que se renova sen cesar. E o noso esqueleto crecerá ata... Estábamos dicindo que hoxe imos estudar a arquitectura do corpo humano. Imos comezar polos osos da perna e... Xa estás con nós outra vez, si? Moi ben, alá podemos continuar. En realidade, o home non se mantén sobre os pés. É un equilibrio de compensación. Dos 30 osos que forman a perna, só son 3 os que tocan o chan. E mantéñennos nun equilibrio precario. Sí, é certo, un equilibrio precario. Que quere dicir iso do equilibrio precario? Volos dous, veña aí de bailar fora. Así refrescade las ideas. Teño unha idea, atende. Así tamén lles refrescamos as ideas a eles. Pois iso é todo por hoxe, nenos. Ide aproveitar un pouco este día tan bo. Ai, que ben. Adeus! Non vos botaredes a correr os 3 como uns brutos? Tranquila, de todos os xeitos ia esperar.
Veña, non nos esperedes, xa nos vemos en baixo. De acordo. Progresaches moito, si. Dentro de pouco probaremos as pistas máis duras. Collemos a pista laranxa, por aí non hai perigo. É curioso, non me parecía que fose así esta pista. Ah, Bo paseo, amigos. pois eu non coñezo este percorrido. Pedriño, sí, cuidado aí, ei! Non me oen, esta pista non está ben. Oiches, vou ver se os pillo para avisalos. Imos moi rápido, frea, é perigoso. Ai! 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 Como me dói. Pedriño, Pedriño, onde estás? Ai, que me pasou? Podes me axudar a erguerme? Non, imposible, penso que rompín algo. Eu tamén, mira ti. Pilleivos, estades ben? Pois non de todo. Creo que rompemos algo. Os dous. Deberías ir buscar axuda. Sí, vou, non vos movades. Tede moito cuidado. Bos días, Floriña. Bos días, nenos. E logo, como estades? Tranquila, querida amiga, todo irá ben. Pódemo crer. Coa idade destes nenos, a recalcificación é rápida. Mire o vostede. Unha fractura simple, non hai desprazamento. De veras que non é máis que unha parvada. Créame, unha parvada. A pequena curará nunhas semanas. É o meu Pedriño. A ver, pero onde está? Ah, aquí está. Ai, Deus santo. Unha fractura dobre. Aberta. Con ese tipo de calzado é algo que adoita pasar. Pero tranquila, a fractura xa está reducida e a ferida desinfectada e ben cerrada. Iso é o esencial. E logo porque non teño xeso? No teu caso, preferimos non colocar corpos extraños en contacto coa ferida. Está sostido desde o exterior e así está moi ben. Agora deixamos que traballe a natureza. E créeme, ela faino moi ben. Que canteira, amigos. Aquí ímolo pasar de maravilla unha temporada. Veña, todos vos, adiante. Iso é. Moi ben, así. Veña. A policía nunca está cando fai falta.
Hai algún problema, capitán? Onde, tenente? Non o sei, pero sinto, só iso. Ben, tenente. Hai que estar atentos. Que rico. ¡Ali, mire! ¡Alerta! ¡Alerta! Envíen unidades de linfocitos de contado que se presenten no sector Y307 de inmediato. Aquí a patrulla 012. Mensaxe recibida. Xa imos. Moi ben, solicito colectores macrófagos, rápido. Unidades polinucleares. Alerta de estafilococos no sector Y307. Mensaxe recibida, capitán. Vailles facer moi ben aos meus homes moverse un pouco. Alerta! Adiante! Un pouco de temperatura, Hai por aí algunhas bacterias que intentan aproveitarse e pasalo ben. Esperade. Xa nos imos ocupar delas. Uns poucos antibióticos e acabou a festa. Non te preocupes, meu neno. ¡Adiante! ¡Ay! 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 Que pasa aí? Veñen un fato deles. ¡Ah! ¡Ai! Son moitísimos, moitos, demasiados, demasiados. Orde de retirada, todos. Veña, vámonos, vámonos, retirada. ¡Socorro! Oh, Dios, oh, Dios, oh, Dios, oh, Dios. De veras que esta vida de microbio non é vida. Veña, facedme o favor de tirarvos aí dentro. Rápido. Veña, veña. Oh, Dios, oh, Dios, oh, Dios. Xefe, penso que sería mellor volver para casa. O que? Vaya tolería. Esta é a nosa casa. Ademais, con eses perseguíndonos sería demasiado perigoso. De veras, xuro que non vos entendo. Estades tolos ou que? Cretinos, microbios. Sodes uns microbios imbéciles. Non temos escolla. Entendedes? Nós somos parasitos, parasitos fato de idiotas. Necesitamos un corpo alleo para sobrevivir, para desenvolvernos. E este corpo está moi ben, facédeme caso, está moi ben, moi ben. Dentro de pouco dividirémonos, multiplicarémonos, seremos moitísimos como antes. Moi axiña, cando volva a calma, iso sí que dá gusto. Va que sí. Vaya, uns vellos coñecidos. Isto podría ser verdadeiramente cómico. Esperademe, espera. Traballan ben os nosos defensores. Sí. Agora
poderemos reconstruir todo en paz. Veña, nenos, andando. A obra vai precisar do noso oxígeno para ter enerxía. E tamén destes materiais. Pero, mestre, como imos poder continuar se a nosa vía está rota? Non vos preocupedes, crearánse outras vías de xeito natural e permitiránnos volver á gran circulación. Agora tedes que descansar. Teño algo para recuperar o ánimo, nenos. Non queres mellor unhas laranxas? Ui, ui, casi caio. Vaia, vexo que de ánimo non estamos mal. Mellor así. Estou contenta, o meu Pedriño está moito mellor. Sí, a súa fractura evoluciona moi ben, e iso é bo. Entón xa vou sair daqui. Xa o veremos. Un pouco de paciencia, meu neno. A túa fractura foi moi grave, sabes? O feito de andar antes do debido podería implicar complicacións. Iso non sería intelixente. Estou farto de descansar. Mentres descansas, axuda o organismo a que traballe moito máis do que poidas pensar. Non hai que sobrecargar co peso osos que aínda están fráxiles. En cambio, ti, dentro de pouco, poderás correr como un coello. E dígame, doutor, a perna será tan forte como antes? Igual de forte, en fin, menos no punto da fractura, que será infinitamente máis forte. Resistirá o peso de 20 rapazas ou o peso dunha tonelada, se me permitide a comparación. Pero a nosa amiga aínda non chegou aí. Como fai o noso organismo para reconstruirse con tanta forza? Pois non é complicado. Primeiro está a alimentación, as achegas do exterior, todos os elementos que o sangue leva á fractura. Despois está a medula do oso roto que contén reservas para usalas en caso de necesidade. Despois, é seguro que con isto vos sorprendo, no corpo hai moito calcio inestable, viaxeiro, se o preferides. E tamén hai certas hormonas que lle axudan a migrar, a ir ali onde sexa máis útil. Que tal, Ben, nenos, estades fora de perigo. Ti, sí, pensa na rehabilitación, é importante. Déixame ver. Isto significa falta de calcio. Tes que consolidar os resultados logrados e para iso come queixo e bebe leite, que tampouco é unha dieta moi difícil de seguir despois de todo. En canto a ti, Pedriño, xa logo ven o bo tempo. Farache falta tomar o sol, que espertará e activará as hormonas das defensas. En canto esas hormonas anden por aí repartindo o seu calcio, antes tamén correrás ti.